O que o ano pasado era un fortín, este ano estáse convertindo nun choio para os visitantes. O Deportivo B caeu de novo en Abegondo, desta volta ante o Real Unión de Irún por 2-0. O primeiro tanto chegou no minuto 24 e medio. Eneco Romo resolveu na área pequena adiantando o conxunto irundarra. Ainda que o partido non foi moi bo, que digamos, os de Tito Ramallo tiveron algunha que outra ocasión para empatar. A máis clara esta, na que Iván Carril non acerta a bater a Eduard. Tras algún que outro ataque visitante sin consecuencias para o marcador, chegaría o segundo gol do Real Unión de Irún. Nesta ocasión, quen culmina a xogada é Manu. Con 8 minutos aínda por diante, pouco puido facer o Deportivo B para superar ese pobre balance na casa, onde só acadou un punto até o momento.